Radio Líder achégase por segundo ano consecutivo ata a parroquia de Sergude no concello de Boqueixón para vivir unha das súas festas grandes, o seu Entroido. Unha celebración organizada pola Comisión de Festas de San Bieito, coa colaboración do Concello de Boqueixón e a Deputación da Coruña, en a que non faltan os xenerais da Ulla, os correos, os coros, as comparsas, a música tradicional con son de gaita, o fin de festa con o vicecapital e ata o sorteo dunha carretilla de Entroido. Entroidamos? Temos con nós a Ovidio Robeiro, alcalde de Boqueixón. Que tal? Moi bo día. Moi bo día, moi boa tarde. Como está a vivir o Entroido de Sergude? Bueno, pois a verdade é que esta é unha parroquia por excelencia que celebran os carnavais, que celebran os xerais do Ulla. Acaban de vir percorrendo pois todas as casas da parroquia de Sergude, os xerais, os correos, dando pois as súas vivas, como acabamos de ver agora, e agora pois é o momento pois máis importante, que son os atranques que os vamos a escoitar pois agora en breves minutos. Esta é unha celebración na que teñen moitísima importancia os veciños e as veciñas de Boqueixón, non si? Bueno, é unha actividade, sobre todo, que fan, neste caso, pois os homes e mulleres da parroquia de Sergude, que ten unha longa tradición a celebración dos xerais do Ulla, e a verdade é que o fan moi ben, porque, bueno, non hai máis que ver o campo da festa como está cheo de xente, xa coa, bueno, pois coa inquietude de escoitar todo o que nos van a contar, sobre todo, pois os atranques, que así aparte, pois máis esa batalla dialéctica, pero a máis divertida. Estamos xa preparando tamén unha nova cita da Festa da Filloa de Lestedo. Onte foi a Festa da Filloiña, o show cooking. Está todo preparado xa para o domingo que ven? Lestedo tamén é outra das parroquias pois as máis activas por excelencia. Este ano pois temos a sorte de celebrar a declaración de Festa de Interés Turístico Nacional da Festa da Filloa. Onte celebramos, como ben decías, a Filloiña, a Festa da Filloiña, un show cooking. Esta semana hai varios shows cookings tamén, sobre todo da Filloa, vinculada con outros produtos que poden maridar perfectamente, e o domingo pois convidar a todo o mundo a que o domingo veña a celebración da Festa da Filloa de Lestedo. Deixamos ao alcalde a que goce do Entroido de Sergude. Que gran persona e mellor veciño. Moitísimas gracias, Ovidio, por atender os micrófonos de Radio Líder, e aquí estaremos tamén a próxima semana na Festa da Filloa de Lestedo, claro. Moi ben, gracias a vos. Temos con nós a nada menos que a Woody de Toy Story. Correcto. Por aquí andamos polos carnavales de Sergude, disfrutando da boa festa. Sale de aí. Bueno, contanos un pouquiño que tedes aquí. Pois aquí temos unha carroza que fixemos entre os amigos e tal, bueno, para disfrutar un pouco do día. E que tedes aí dentro? A ver. Aí hai sitio para xuntarse, é unha parrilla onde facemos o churrasco, que hai que ir preparados con bebida, hielos e de todo. Parrilla para facer o churrasco, que profesionais, E o churrasco en movimiento. E xa estivechedes percorrendo as aldeas de Sergude, contame un pouquiño que estivechedes facendo hoxe. Pois salimos desde a mañá, desde o campo da festa, e sobre as 10 menos cuarto, e, bueno, fomos recorrendo a aldea polos diferentes sitios. E que lle dirías a alguén que nunca estivo no Entroido de Sergude para que veña o ano que ven? Pois que hai que ver que son os mellores que hai, que son moi familiares, os outros son algo máis fríos, e este sempre che tratan ben, danche ben de comer e disfrutan moito. Bueno, contame o que estades a facer aquí, por favor. Mas nosotros estamos a traer a mercancía de lá de Colombia a Bogotá. Esta é unha mercancía de alta calidade. Emilio Escobar Gaviria. Ele é dun Pablo Emilio Escobar Gaviria e eu son o seu contrabandista personal. Aterrizamos na Illa da Arousa con arco submarino. O narco submarino. Illa da Arousa 2.0. Esta é a Illa da Arousa 2.0. Bueno, unha viaxe moi longa ata Sergude. Sí, unha viaxe de 11 días. Unha viaxe moi dura. Este é o meu socio. Hola, que tal? Que tal, como estamos? Como estás aquí no Entroido de Sergude? Contame. Aquí estamos moi ben, estamos en Sergude facendo carnavales, negocios, aquí facemos un pouco de todo. Estivechedes hoxe pola mañá percorrendo as aldeas de Sergude, contadme un pouquiño que estivechedes facendo. Bueno, estuvemos con Terito, porque non quero tabaco, pero nós estamos a convencer polo contrabando de fariña. Correcto, nós temos que ir polo futuro, porque aquí hai que facer negocio, senón os carnavales que van a menos, entonces pois pouco a pouco hai que sumar todos. Temos con nós a Suso Santas Marinas, presidente da Comisión de Festas de San Bieito, que é a entidade que se encargou de organizar todo este Entroido de Sergude este ano. Que tal, Suso? Bien, polo menos buen día. Canto tempo, cantos meses de preparación, cantos nervios? Hai nervios moitos, pero tempo non, un mes.
por aí un mes. Porque non había quen se fixara a cargo, tuve que repetir. O ano pasado encargouse de Seiro de Abaixo, este ano tocou vos a vos. No, tocaba ya outra aldea no Enge, pero non se quixeron facer cargo. Entonces estuvemos dando voltas e voltas, ao final, pois decidimos entre eles e máis, bueno, facernos cargo entre dous, generalmente, máis algún da aldea de Noenlle. Entonces fixámoslo, senón quedaba sin carnavales. Bueno, este ano o tempo acompañou, temos a carpa teigada de xente esperando a que cheguen os atranques dos Xenerais. Veñen agora, veñen agora. Que tal foi o día? Moi bo, moi bo. Moi ben. Con sol todo vai mellor. Cando chove, como ano pasado, é criminal. Porque non rinde, a xente non sale, non che colabora como catando un día de sol. Bueno, entón hoxe saiu todo. Espero que sí. Espero que sí, agora habrá que recontar e ver o que hai. Pero bueno, de principio máis animación hai, sempre, sempre. Moi boas tardes, como se chama? Hola, son María. Vas protagonizar agora un dos atranques? Sí, as primeiras somos, eu ca miña compañeira. Podes adiantarnos algo do que da batalla dialéctica? Pois falamos da nosa vida, así o que pasou durante o ano, cousas así que lle gusta a xente escoitar. Para misa domingo, cantada, con cor e todo, vale? Veña, unha aperta, bicos e pasalo ben, disfrutar moito do Entroido. Padre Nicanor, pódenos subir á zona norte? Subimos á zona norte sin problema, zona norte, Jardeme unhas novenas para a semana. Novenas, bueno, que sei, repertorio para todo o mundo. Nenos pequenos e demás familias. Atención, señores, digan con moi buena voz. Vivan estas estupendas colaboradoras de Radio Líder de Santiago de Compostela que nos acompañaron todo o día hoxe co Carnaval. Viva la gente que la de Mire rodea. ¡Viva!